10:45, hora do almorzo vacuno. Preparada a descarga de comida nos comedeiros. Se está de acordo, desbloquee o computador e prema Enter. Son as 8:30, hora do ceibado ovino. Porta de balado preparada para a súa apertura. Se está de acordo, desbloquee o computador e prema Enter. Hola, bons días, como estades? Hola, Ramona. Desde que estamos no programa europeo de granxas wifi, estamos encantados. Sí, é o que se denomina European Wi-Fi France. Europeo Wifi Farms. Pois como ben dicía, estamos encantados, cambiou nosa vida. Cambiaron completamente a vida porque pódese dicir que desde aquí controlamos a granxa inteira, case sen levantarnos da cama. Ración alimentaria vacuna rematada. Active munguidoras. Aí estamos. Moi ben. Isto foi todo gracias aos fondos FEDE. Con eles podemos instalar dentro da granxa unha rede de datos inalámbricos e con ela podemos controlar prácticamente todo o da granxa. Ovellas no prado. Active o GPS para iniciar sistema localizador. Aí estamos. Correcto. Moi ben. Hai que meter a contraseña. Siquiera algo. Isto é... aí está. Moi ben, pois con isto podemos controlar todo. E non só os animais, tamén podemos controlar os aparellos todos da granxa, verdade que sí? Podemos poner presión. Allí. Seleccione aparello. Seleccionou cafeteira. Opción café con leite. Opción cargado. Desexa iniciar outra tarefa? Seleccionou máquina de torradas. Opción de torrado medio. E diredes vos, cada vez que queren accionar calquera cousa da granxa tiñen que subir a habitación? No, en absoluto. Non. Nós, por exemplo, se non estamos na habitación ou no cuarto, pois podemos accionar calquera dos dispositivos desde as nosas terminais móveis. E temos que funciona tanto para Android, iOS ou Symbian. O Symbian xa non si... Cala, vamos, escoita. Motosierra activada. E oír esta chaval e parece que hasta a motosserra soa de outra maneira. Bueno, non soará tamén yo pola chavala, non digo eu. Porque vos as mulleres que nos estades vendo vos preguntaredes, pero solamente tiñen o programa con voz de muller? Non, tamén o temos con voz de home. É correcto. Nós unha semana poñémolo con voz de home e unha semana con voz de muller. É verdade? Para repartir os choios. Sí. Queredes escoitar con voz de home? Que con non dir, era no 3. No 3, verdad? Aí está. O café está preparado e as torradas listas para seren degustadas. Degustadas? A verdade é que dan gañas de comelo, verdade que sí? Dá ganas de vomitar. Pois que tipo que fala demais. A ti solamente che funciona ben cando fala a muller, verdade? Non é cando fala a muller, é cando fala a rapaza. A rapaza é unha profesional. Digo que ten que decir. As torradas esperan. Ve, a que ven isto agora? Está impertinente. Impertinencia, sí que... Pero, por favor. Vou cambiar, que estamos na semana de abordes feminina. Pois non podes cambiar. Se rematou a ovelha. Aí está. Moi ben. 75% de leite.